Galicia pechou marzo con 17.800 cotizantes máis que no 2024. A comunidade é a segunda co maior porcentaxe de caída do paro no último ano, descenso que tamén se rexistra no Barbanza e Muros Noia. Hoxe publicaronse os últimos datos referidos á evolución do paro en marzo e o conselleiro de Emprego, José González, valorou as cifras referentes a Galicia. Con 119.155 persoas, a comunidade galega rexistra a cantidade máis baixa neste mes de toda a serie histórica, que se remonta ao 1996. Creando emprego dentro dun mercado laboral dinámico. Non? Temos nestes momentos 1.079.000, casi 1.080.000 cotizantes, é a cifra máis alta dos últimos 17 anos, dende o ano 2008, e eu quero resaltar tamén que na comparativa interanual pois temos 17.800 cotizantes máis que en marzo do ano 2024. Polo tanto, boa noticia esa creación de emprego. Tamén en canto ás listas do paro, vemos unha baixada pois de 1.800 persoas, e temos a cifra do paro nestes momentos en 119.000 parados. O paro contou con máis descensos en outros apartados nos que afondou González. Comparativa interanual, pois somos a segunda comunidade autónoma de España na que máis baixa o paro, máis de 2 puntos por riba da media nacional. Este paro, que como digo, esta baixada do paro se dá en todos os sectores, en todo o territorio e, sobre todo, pois é especialmente positivo nos colectivos máis desfavorecidos. Creo que son boas novas dentro da prudencia que sempre trasladamos, e nós, dende a Xunta de Galicia, continuamos a traballar por un mercado laboral galego vivo, dinámico e que xere, como non pode ser de outro xeito, emprego de calidade. Cifras similares ás que presenta a evolución do paro na comarca no último ano. Barbanza contou con 2.375 persoas na procura de emprego o mes pasado, mentres que en marzo do 2024 había 2.690. No caso de Muros Noia os datos son tamén mellores, xa que os últimos que se coñecen cifran en 1.441 persoas na procura de emprego polas 1.666 que había hai un ano. En cada municipio as cifras evolucionaron de diferente maneira. Boiro tivo neste mes de marzo 621 persoas na listas do paro, 81 menos que no pasado 2024. A Pobra contou con 303 persoas desempregadas no mes que ven de rematar, unha caída de 49 con respecto ao pasado ano. En Rianxo, os datos reflicten que houbo 383 persoas en emprego, 36 menos que no 2024. Ribeira avanza no 2025 con 1.068 desempregados, 139 menos que hai un ano. Lousame reduciu o seu paro en 21 persoas no último exercicio ao pasar de 113 a 92. Noia rexistrou 481 desempregados, 77 menos que en marzo do 2024. Outes restou 28 parados na súa lista neste último ano, mentres que en Porto do Son pasouse dos 326 parados do ano pasado aos 269 deste 2025, unha caída de 57. Muros tivo en marzo 257 persoas na procura de emprego, 46 menos con respecto ao anterior exercicio. A única excepción é Carnota, que no último ano incrementou en 4 as persoas que buscaban emprego en marzo.